Ola a todos e a todas, e benvidos a unha nova entrega de Falemos de Pedras e Lugares, o programa de televisión dedicado á divulgación da arqueoloxía e a toponimia de Galicia. Hoxe ímonos trasladar á comarca da Coruña para visitar o Museo Arqueolóxico de Cambre e coñecer o incrible xacemento romano deste concello. Nas escavacións efectuadas, documentouse a característica disposición deste tipo de xacementos en terrazas fluviais orientadas cara ao río. No nivel máis elevado, temos a constancia do caldarium, parte quente das termas, o que lle segue o tepidarium, a parte tépeda, e no último estaría o balneum ou frigidarium, zona de agua fría xunto coas letrinas. Ademais, atópanse restos de pinturas murais con motivos de fauna marina e xeométricos, que axudaron en gran medida á reconstrución das edificacións. Así, a importancia do aproveitamento da auga, tanto para a hixiene persoal como para o pracer, ou como recurso lúdico, amósanos de maneira xeral o modo de vida dos romanos que se asentaron nestas terras. Os restos atopados nesta vila romana foron musealizados no ano 2002 baixo a forma dun centro de interpretación integrado no Museo Arqueolóxico de Cambre. E grazas ao acordo acadado entre as distintas administracións, este xacemento é un extraordinario reclamo turístico e cultural para visitar o concello de Cambre, onde o visitante atopará tamén o asentamento castrexo de Castromaior, topónimo evocador desta cultura e a igrexa románica de Santa María. Imos coñecer logo este formidable achado da man de Ramón Boga Moscoso, responsable do xacemento romano de Cambre. Agardo que a reportaxe de hoxe sexa do voso agrado e vémonos no seguinte programa de Falemos de Pedras e Lugares. Aburiño. Estamos no centro de Cambre, no corazón do concello de Cambre. Invítovos a pasar o xacemento romano de Cambre. Pasade. Estamos no interior do xacemento romano de Cambre, que consta de dúas partes. Isto é a Oficina de Información Turística. A seguinte parte vades a ver onde está o xacemento romano, é dicir, as ruínas que conservamos da época alto romana. Cambre é un topónimo bastante enigmático. É moi probable que forme parte de toda esa familia de topónimos rematados en bre, que é indiscutiblemente de orixe céltica, mesmo os máis reacios a admitir a existencia dunha cultura e dunha lingua célticas ben consolidadas na Galicia prehistórica non poden negar que esa forma bre pertence á familia lingüística dos celtas e non a outra. Na documentación antiga, medieval en latín, aparece como calambre, no que hoxe dá Cambre. Como é sabido, en galego, un L intervocálico pérdese. Ese raíz cal é probable que sexa unha raíz coñecida, prehistórica, cal ou car, que significa pedra, pero tampouco hai certeza, de maneira que hai que deixar tamén Cambre entre eses topónimos de orixe prelatina, é dicir, que teñen máis de 2000 anos de antigüidade, tal vez ben máis. Sabemos que son prelatinos, podemos intuir cal era o seu significado. Nalgúns casos e outros, pois simplemente podemos saber que son prelatinos e aventurar algunha hipótese, pero non é fácil confirmala ou dala por seguro. O que temos aquí é os restos dunhas termas romanas. As ruínas foron atopadas no ano 1998, no 1999 escaváronse, entre o 99 e o 2001 fíxose a construción moderna para cobixar os restos e no ano 2001 fíxose a inauguración oficial. As ruínas atopáronse onde se tiñan que atopar, é dicir, entre o castro, que forma parte do extremo occidental da chaira que forma o centro de Cambre, e o xacemento medieval. Forman parte dunha villa rústica. Da parte rústica da villa non se conserva nada. Da parte urbana tampouco, das construcións, das habitacións, do hábitat, non se conserva nada, pero o que sí se conserva son os restos das termas que temos ás miñas costas. Consérvase a parte fría
é dicir, o balneum ou o frigidarium, e consérvanse tamén as letrinas, que son isto que está aquí inmediatamente detrás de min. Aquí temos unha maqueta do frigidarium. É unha maqueta fiel. En primeiro lugar, o balneum. Vemos como unha sección aí que nos explica un poquinho como estaba decorado por dentro. Vemos as pinturas parietales, o mármore roxo, as orlas, os puntiños, a doble arcada, e vemos como a bóveda está pintada de azul e ten todo motivos mariños. Hai un pulpo, hai vieiras, hai peixes. De tal maneira que nós, cando entramos no balneum, cheo de auga, non miramos arriba, miramos abaixo. Entonces, que vemos aí? O reflexo. E teríamos un pequeno mar dentro do frigidarium. Eso é o gusto dos romanos polo boato, crear un efecto escenográfico de placer lúdico. Ao lado, inmediatamente pegado, vemos as letrinas. As letrinas non eran máis que bancos con buratos. Os romanos, á hora de ir ao váter, non tiñan sentido do pudor, é dicir, un estaba no váter tranquilamente, sentaba ao lado o outro e non pasaba absolutamente nada. Incluso se di que nas grandes letrinas públicas dos baños, por exemplo, en Roma ou en Mérida, pois é onde se facían os grandes negocios, non? Nesta maqueta, ademais, temos varios datos que non aparecen nas ruínas, non? Aquí temos posiblemente unha piscina exterior, ao lado do balneum. Seguramente aquí habería columnas, habería algún tipo de pórtico, unha bancada que se conservan os restos. E, bueno, sería un pouquiño o final de todo o complexo dos baños privados. Estas termas privadas, por suposto, é dicir, non eran dun uso público, constaban, por tanto, de tres partes. Era o caldarium, por unha parte, a piscina ou baño coberto de auga quente. Por outro lado, o tepidarium, que era auga morna, auga templada, e por outro lado, a auga fría, que era o balneum ou frigidarium. A continuación, para rematar, as letrinas, que é a parte peor conservada, pero, bueno, sabemos tamén por moitos datos como funcionaban. Da parte fría, deixouse de utilizar, derrumbouse e permaneceu tal cual ata que os arqueólogos, no ano 99, chegaron aquí e se puxeron a escavar. Iso é un dato extraordinario para os arqueólogos. Por qué? Porque se puido reconstruir exactamente, prácticamente ao 100%, a imaxen que tiña na época en que estaba en uso. Entón, atopáronse todos os datos. Sabemos por eses datos que a piscina estaba coberta, había tégulas, sabemos que tiña unha bóveda interior, consérvase as escaleiras, o acceso, a porta, consérvase o pusigninum, pois que era o impermeabilizante, que é, en definitiva, é morteiro romano, que é hormigón, é dicir, os romanos inventaron o hormigón e o 90%, o 95% das construcións facíanse de hormigón, non de sillares como hoxe, digamos, a imaxen popular, pois parece que todo facían de pedra, non. É dicir, o 95% das construcións as facían de formigón. Según fose o uso, pois facían unha mistura ou outra, é dicir, facían, por exemplo, o opusigninum neste caso, que é para impermeabilizar, para que a auga non se filtre, pois se componía era cal, misturado con area, e con millóns de fragmentos de tella machacada. Eso, de feito, que hasta hoxe en día, despois de pasar, pois eu que sei, 1700 anos, casi 2000, todavía conserva as súas propiedades. É dicir, nós podemos meter auga dentro do balneum que non se filtra, é dicir, non escapa, non estropea a construción. As letrinas son unhas letrinas típicas, teñen canales de salida, non se conserva o pavimento, sabemos máis ou menos a altura que tería, e a partir do pavimento se poñían os bancos con buratos, que era un poquinho onde te sentabas e facías o que todos facemos cando vamos ao váter. Tiña un sistema de drenaxe aquí ao final, que é un pozo cheo de area de grosa de río, donde cando abríase a comporta, o sólido permanecía enriba da area e a auga se filtraba como se foi inmediatamente hacia ese tubo, co cual ao río chegaba prácticamente limpa. Aquí temos os restos asociados coa construción, é dicir, os restos arqueolóxicos que se foron atopando. Aquí temos 4 ladrillos, son moi interesantes. Hai un ladrillo onde aparece unha pegada dun cánido, pode ser un can, un lobo. Hai outro ladrillo onde aparece a pegada dun porco. Hai outro onde temos a pegada dun fieito, moi bonita, moi interesante, pero, para o meu gusto, a que nos dá máis información, digamos, sobre a vida cotiá dos romanos é este outro ladrillo onde aparece a pegada dunha sandalia, seguramente dunha muller romana. Eso nos dá unha información tremenda para ver tamén a homoxeneidade do Imperio Romano, é dicir, como vestían exactamente igual ou calzaban exactamente igual en Roma que no fin do mundo, que era a Fisterra Galaica. Nesta outra vitrina
puxemos 30 e tantas teselas que apareceron tamén, son pezas pequeniñas para facer os mosaicos. Aquí hai teselas de todas as cores, blancas, ocres, marrós, negras. É dicir, que sabemos que esta villa tiña que ser bastante potente, non só polas pinturas que se gardan aquí, senón tamén polas teselas, é dicir, quere dicir que tamén tiñan mosaicos. Seguimos pola terceira vitrina, e aquí vemos un pouco de cerámica común romana, que apareceu tamén nesta zona, que é unha zona onde tampouco tiña por que haber cerámica, non? E onde aparece un pouquiño diversos elementos que comían os romanos, como unha ostra, hai varios tipos de moluscos, como ameixas, berberechos, caracóis, e varios osos. E por último, nesta outra vitrina, temos, a parte destas dúas reconstruccións, que son un tazón, máis ben, e un plato, que nos fala un pouco tamén do ámbito doméstico, dos elementos que empleaban. Estas son reproduccións que foron feitas a partir da terra sigilata original que está aquí e tamén da outra cerámica común que permite a reconstrucción desa taza. Bueno, estamos noutra vitrina onde hai material de construcción. Isto sería o escombro que atoparán dentro de 2000 anos os nosos descendentes, non? Que atoparán dentro de 2000 anos? Pois formigón armado e ferros, non? E de época romana, o escombro son o material de construcción. A estégula típica romana, que consta de dúas pezas, que é a parte plana e logo o índice. Temos os ladrillos cos que se fan as bóvedas, incluso aquí conservamos os clavos de ferro con que se unían as bóvedas ás pezas de madeira que permitían a súa sujeción. Temos tamén cemento da bóveda, un ladrillo plano típico. Hai un ladrillo curioso aquí que o puxen porque, ten as pegadas dunhos dedos humanos. É unha peza moi interesante, que é unha peza que se conserva a terceira parte, sería unha peza circular, que son ladrillos, cos cuales postos uns encima de outros se farían as columnas. Cual sabemos que aquí tiñan seguramente galerías porticadas. Para rematar, temos aquí a vitrina coas pinturas murais. É verdadeiramente un milagre que se atoparan estas pinturas. Estaban no fondo da piscina, estaban boca abaixo e están feitas en estuco, co cual, cando os arqueólogos chegaron ao fondo da piscina, localizaron o estuco, inmediatamente deduciron que polo outro lado había pinturas. Consolidouse xa in situ, diuselle a volta e apareceron todos estes fragmentos que parecen poucos, pero que permiten a reconstrucción do interior do balneario. Restos de vieiras, restos de peixes grandes e pequenos, unha peza superinteresante que se convertiu na peza prototípica deste museo, pois é o pulpo, un pulpo que se pode reconstruir moi ben. Eso en canto ás pinturas da bóveda, pero temos tamén outros fragmentos de pinturas parietales. Se vedes na reconstrucción os casetóns típicos romanos imitando a mármore roxa, coas orlas e cos puntos coas cenefas, e incluso a doble arcada, que iso é un elemento ornamental moi raro. Temos aquí os restos, onde se ven perfectamente os casetóns imitando a mármore roxa, vemos as orlas, as cenefas, os puntos, e aquí está a doble arcada, é dicir, a doble arcada que se conservan casi os elementos xustos para poder reconstruíla. É dicir, se faltase só unha ménsula, non poderíamos facer a reconstrucción.